Diagonal, frente, seguimos enfrente. Diagonal, frente, seguimos enfrente. Y ahora a variante, que si seguimos a lógica de antes, exactamente, volta. As voltas as daban con moita forza, sobre todo Massimino. Vale? E tamén combinamos esto co piso levanto. Vale? Sería 1, 2, 3, piso, paro. E como non, con volta. Vale, piso, paro, piso, salto baixo arriba. Vale, metemos ya volta. Unha, dúas, tres, sí. Vale, como vedes, son bastantes puntos, pero todos están xogando cos mesmos recursos. Perdón, pero estou bastante mal da gorxa. Entón, terei que facer paraditas para tomar a infusión recuperadora. E logo temos outro punto. Vou facer despaciño. Atrás, diante. Perdón, copete aquí. Teño aí a parella. Atrás, diante. E agora, un, dous, tres. Sí, xa, como sempre. Ai, como que son os velcros. Facemos salto, salto. E agora, é un picado, pero no que cruzamos o segundo e acabamos cos dous pés no suelo. O sea, se non o matizo, non é máis que un picado. Un, dous, tres. Vale, repito que é difícil verme. Un, dous, un, dous, tres. Un, dous, tres. Atrás, diante. Atrás, diante. Atrás, diante. Atrás, diante. Un, dous, un, dous, tres. Vale. Para a xente que ten bailado algo da zona de Mondariz, non Mondariz Balneario, senón da outra zona de Mondariz, aquí hai cousas bastante semellantes. Vale. Hai puntos, non se sale do que aparece na zona. Isto é o que fixeron a nivel puntos. Vale. Como vedes, non é un gran despliegue. Son 5, 6... Estou contando as variantes. Nas voltas, basicamente, sempre despois do punto, entraban a roda en picado, bueno, eu chamolle picado sin cruzar, aquí está outra cousa que teremos que poñernos de acordo algún día os profesores, picado, vale, picado normal. Entón, isto en roda, e moitas veces facían contra roda. Vale, primeiro van para un lado e logo para outro. E moitas veces as mulleres salían de espalda. Non sempre, pero moitas veces as mulleres iban picando de espalda. Vale. E a maiores aparecen unha vez que deciden pararse para facer o punto, ou ben pasan deste picado a este, a picado normal. A veces acentuaban o 3 e a veces non. Vale, sería simplemente 1, 2, 3, 1, 2, 3, dándolle un pouquiño co talón. E a veces aquí podían mover os brazos ou quedarse arriba. Vale. Tamén facían 1, 2, 3, piso, levanto. 1, 2, 3, piso, levanto. Vale? Outra cousinha que a veces facían era
Un, dos, tres, aire, aire. Un, dos, tres, aire, aire. Os aires podían ser no aire o tocando ca punta do pé o chan. Vale. Este ciclo non está moi claro. Digamos que a veces fan dous, a veces fan tres, a veces fan catro. Eu collín este que a vez que máis o repite. Vale, que o repite igual. Porque a veces empeza a picar, fai tres aires, sigue picando tres, fai dous. Entón, hai unha vez que fai tres veces seguidas este ciclo, entón collemos ese. Pero poderíase combinar de outras maneiras, vale? E a última cousa que temos na muñeira é cando chegan ao sitio antes de botar punto, fan isto, no sitio, moi cruzado, que parece moi fácil, pero facelo bonito non é tan fácil, Vale? Ben, isto é a muñeira. Peculiaridades. En teoría, non se saca punto hasta que haxa copla. Vale, digo en teoría porque si vedes as recollas, sacou punto sin copla e copla sin punto. Pero eu sempre digo que as recollas hai que velas con cuidado. Non podes coller unha recolla e plasmar tal cual. Porque eso, vos, non sei, a min a veces me pasa que estou nun baile, sei que teño que esperar pola copla para sacar o punto, pero non espero. E imaginadevos si dentro de 30 anos chegan onda vos e vos preguntan como bailabades cando erades novos. Sacaría de eso punto onde fora descapaces, e punto. Outra cousa é despois falar ca xente e preguntarlle. Vale, do mesmo xeito que como bailaban. Na recolla había unha parella e logo outras dúas parellas completamente separadas. Como xa vos dixen, cando empezamos a facer recollas había moitas cousas que non preguntábamos. E isto era unha delas. De feito, viñemos outro día onde Delfina a preguntarlle a ver como bailaban. Resposta de Delfina, parellas, dúas parellas, tres, catro como moito. Entón, o que vamos a facer é colocarnos en grupos de catro parellas. Vale? Outra característica é que cando van facer o punto, normalmente a persoa que vai diante, o guía, dá unha volta. Dá unha volta e logo saca punto. E tamén, antes, isto fai antes de facer o punto e moitas veces de final de punto. A veces, cando o punto ten volta, usa a volta do punto para xa salir. Vale? Unha das maneiras que ten, sobre todo Maximino, os que me coñecedes xa sabedes que son un cristo cos nomes, que acabarei chamándolle de todo, pobre do señor. Unha das maneiras que ten de marcar este corte, esta volta, é previamente fai un corte. Un, dous, tres, pam, pam, volta. Vale? Imaginamos que estamos en picados e marcamos este corte. Un, dous, tres, pam, pam. Vale, facémoslo outra vez. Unha, dúas, tres, sí. Vale. A veces parte de corte, vale? E outras veces simplemente dá a volta. Moitas veces, Maximino, cando dá a volta, baixa un brazo e sube outro. Vale? Elas, cando dan volta, moitas veces baixan os brazos. Vale? Con todo isto, vamos a intentar bailar. Veña, filas de catro parellas. Ben, nesto do debate de xénero, preguntámoslle tamén a Delfina, nos daquela dábamos por sentado algo que para min é básico. Os homes eran os que sacaban os puntos. E eso era así. Podían as mulleres sacar punto? Sí, si non había home. Si non había home, sacaba unha muller. Ahora, si había home, sacaba o home. Ahora, aquí, poñedevos con vos de a Jana. Non digo que todas as mulleres teñen que bailar sempre dun xeito determinado, pero si anulamos eso, nos cargamos a mitad do rollo. Ou outro. Hoy todos bailamos como chicas. Porque sí hai certas cousas que son diferentes. Outras non tanto, pero hai cousas que son diferentes. Vale.
Entón, son a pandeireta. Os guías empezades, por exemplo, a picado. Entrades a picar e cando sintades a copla, que vai a ser a copla vai, non vou cantar ou vou susurrar algo, vale? Non está o forno para facer bolos. Entón, aí marcades o corte de aquí, pam, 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 un, dous. Si somos capaces, collemos a volta con eles. Vale? Si todo fora ben, eu fago o corte e coincide que vos facedes un picado máis e damos a volta xuntos. Vale? Coincidir coincide. Ahora, si non son capaz de entrar en esa primeira volta, pois entro no segundo tempo e dou a volta. Vale? Había veces que entraban a par, había veces que non lle deu tempo a facer a volta e non a facían, e había outras que entraba a volta despois. Vale? Entón, para organizarnos un pouco, vamos a empezar todos pois, por un dos puntos máis base. Un, dous, tres, un, dous, pam, pam. Un, dous, tres, un, dous, pam, pam. Vale? O normal, cando estou bailando en grupo, saco para o grupo. Vale? Si eu estou bailando cos meus colegas, non saco o punto así. É unha falta de respeto absoluta, vamos. E despois que lle poño moi difícil collerme o punto. Porque si eu saco para aquí, vamos para aquí, todos me vedes. Pero si saco para aquí, vamos para lá, a quen vedes? Vale, entón tedo en conta eso a hora de sacar punto. Que se xades visibles para o vosso grupo. O baile é unha comunicación. Entón temos que comunicarnos. Vale, estamos bailando para nós. Vale, ahora, cando moitas veces vamos a falar de cousas que pasan nos grupos, cando nos subimos a un escenario, pois moitas veces vedes grupos que sacan para o público, para non darlle o cubo público. Porque en ese momento importante é o público, pero non, o importante non é o público, o importante somos nós. Vale? Entón, facemos ese punto, máis ou menos, cando acabe a copla, cada quen, cada guía que decida máis ou menos cando é, entrades a volta. Vale? Podedes entrar simplemente, marcas volta, vale? Entón, nos, el marcou nos volta, aí, o vemos e entramos. Podemos dar volta ou non. Vale? Outra cousa, se montáramos isto para un espectáculo. Se montáramos isto para un espectáculo, teríamos que ver que todos os pés cadraran igual e que todos entráramos co mesmo pé. Vale? Pero como non é o noso objetivo hoxe, entrada a volta como poidades. Vale? Vamos na roda. Abrí de roda. Vamos na roda. Picando esta primeira volta, ímolo a facer cas mulleres mirando para lá. O que estén na fila das mulleres mirando para lá. E de repente ti decides que queres cambiar. Vale, queres cambiar, vai. E te vas para outro lado. E vos o mesmo. Vale. Poderíamos voltar ao mesmo sitio ou non. Vale, para non liarnos vamos a voltar ao mesmo sitio. Vale, pero que vos quede claro que non hai sitios que sempre volven ao mesmo sitio para facer o punto. Aquí non. Vale, pero ahora para non liarnos moito vamos a facer aquí. E ao chegar ao sitio, vale, pois sacades, por exemplo, un, dous, tres, un, dous, un, dous, tres, un, dous. Vale? Seremos capaces de facer todo eso? Recordamos, empezamos en picado, primeiro empezamos en picado, guía da punto, primeiro guía da volta, primeiro punto, volta, en roda picando, contravolta e despois picado aire aire. Si sale ben, e si non sale tamén, vale? Non vos agobiedes. Vou tocar completamente normal porque non dou mirado para vos, decir o que tenes que facer e tocar como... Se un momento determinado queres que cante Lucinde, acompañámola, porque ti non podes... Ah, vale, cando estea un pouco montado. Tedes claro quen é o guía de cada sitio? Sí, quen é o guía? Mercedes, vale. Controlade unha cousa. O guía
empuxa. Vale, o guía marca o sentido da roda. Vale, si o guía fora Óscar, empuxaría. Como o guía está aquí, é ela que empuxa. Vale. Picando primeiro. Dices que me vas a dar un solimán para que muera. Cuando solimán me veas, moriré cuando Dios quiera. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Hay que entrar a volta. Picando en volta, contravolta algún día. Picado, aire, aire. Bueno, non estivo mal, non estivo mal. Houve algún problemilla, pero non estivo mal. Ahora, quero que cada guía, cada grupo, guía e grupo, pensedes, que vades a facer de segundo... Non, o grupo non, o guía, que pense o guía. Segundo punto, segunda volta... E segunda cousiña despois da volta. Si queredes, vos digo, os repaso os puntos. Precisades que vos repase os puntos? Vale, puntos que quedan. O mesmo con volta, que non vos lo aconsello. Vale? Pa non xogar con mesmo. Adiante, atrás, adiante, piso, paro. O mesmo con volta. Adiante, piso, paro. Adiante, piso, paro. Tamén nos queda un, dous, un, dous, tres. Un, dous, un, dous, tres. Un, dous, un, dous, tres. Cousiñas que podemos facer despois da volta. Pois, por exemplo, nos queda picado, piso, levanto, picado, piso, levanto, ou simplemente picar. Vale? Moitas veces viñan en roda, chegaban ao sitio, marcaban picado e xa entraban a punto. Vale? Ahora sí, aconsellaría que a volta, para practicar outra distinta, as chicas forades de espalda. Vale? As chicas foramos deste xeito. Vale? E intentade, se vos apetece, xogar co rollo de cando dou volta, baixo brazos. Vale? Sí. Pregunta, me acaban de preguntar si o cambio de sentido marcaba co corte para cambiar de sentido. A veces marcaba co corte, sí, a veces marcaba incurso con dous cortes ou con unha parada contra parada. Ou entraba a dar voltas e cada quen que se apañe como poida. Estamos preparados? Pois ahora vamos a facer o primeiro punto que vos propuxen eu. Bueno, picado, primeiro punto, primeira volta. Cando cheguedes ao sitio, o segundo punto que os vosos guías decidan. Segunda volta, as que estades na fila das mozas e de espaldas. E despois seguir o voso guía, vale? Picando. Dices que vas a darme solimán para que muera. Aunque solimán me veas, moriré cuando Dios quiera. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Esa contravolta. Aquí vin, aquí chegué, aquí me mandaron mire. Aquí está meu corazón e sin mo querer recibir. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Thank you.
Bueno, estos non chegaron, perdón. Parei antes de tempo. Mirade, cousiñas, o de xogar cos brazos. Moitas veces, Massimino vai, o sea, non vai un, dous, tres, un, dous, tres, un, dous, tres. Poucas veces vai así. Moitas veces o que vai é cun brazo arriba e cando lle peta... O que leva arriba sempre é o de fora da suposta roda. Eso sí é así, unha das poucas cousas que están claras. O outro señor vai máis así. Un brazo, outro brazo. Non levanta daqui, pero claro, o señor non levantaba os brazos daqui. Vale, sabía que non, que non podía daqui. Vale. E outra entrada a volta, a parte de picar, é facendo saltopisos. É dicir, o guía está aquí, dá a volta e entra aí. Con piso, piso, piso. Vale? Simplemente isto. Entón, vos os seguides, nun momento cambiará a facer picado. As chicas, si salimos de espalda, que cando fixo esta volta saíron sempre de espalda, van aquí, ou incluso cos brazos abaixo, e logo entran a picar. Vale? Probamos agora esta volta. Vale? Entón, guías, en vez de entrar a picar, entrades a isto. Vale? As que estean na fila, en teoría, as mozas, entrades de espaldas, de costas, ou ven cos brazos abaixo, ou ven cos brazos arriba. Vale? Como vos apeteza. Había as dúas opcións. Vale? E pensade os guías nun terceiro punto e nun terceiro peche. Vale? Cousiña despois da volta. Vale? E aquí, en esta volta, volta ou contravolta, opción de guía. O sea que atentos a non chocarvos. Bueno, máis ou menos a muñeira non ten máis. Vale? Como vedes, non é algo especialmente complexo, é bastante sinxelo. E cando chega a noite o serán, podedes sacar estos puntos sin ningún tipo de problemas, que son faciliños e vos de facerca. Bueno, deixamos a muñeira, que o tempo vai pasando, e imos comezar ca jota. Vale? Entón, facemos o mesmo esquema, colocámonos mirando pa aquí. Vale, entón, aquí as voltas é o mesmo, punto en fila. As voltas vamos en roda, vamos facendo picados ou balseados, chamadelle como queirades. Tamén volta contra volta e ao chegar onde eles deciden que van sacar o seguinte punto, pois fan unha serie de cousiñas esperando a copla. A diferencia é que aquí a copla marca moi, moi claramente o comezo do punto. Tan claramente que hai sempre unha volta, sempre, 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 antes do punto. Volta que coincide cos petos da pandeireta. Se estivechedes pola mañán no obradoiro de Felisa, cando empezan a botar copla, empezan a botar uns petos tremendos, pois con esos petos dan unha volta. Vale, e logo sacan punto. Que puntos? Vamos a eles. Temos como dúas grandes familias. Vale? O que xoga con este tipo de movimentos, que o máis vou a ir dendo máis simple, os máis complexos. Vale? Sería un, este é o eterno que está en todas partes, ou en casi todas partes do mundo. Vale? O mesmo con dous, pan, pan, un, dous, tres, pan, pan, un, dous, tres. Vale, despois temos outro, en vez de facer pan, pan, facemos pan, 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 un, dous, tres, pan, pan, pan. Vale, como vedes, cando empezo, fago pan, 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 pero despois solo é un, vale, porque ese xa foi o final do picado, vale. Isto vamos a facer sempre. Xogando con isto. Pam, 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 pam. Tras, atrás. Un, dous, tres. Atrás, atrás. Vale.
Cando fago o un, dous, tres, a perna sempre vai hacia adiante, vale? Non é un, un, dous, tres aquí e logo entro, senón vai aberta para despois entrar, vale? Variante deste. Pam, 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 diante, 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 atrás, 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 un, dous, tres, vale? Vamos a él. Unha, dúas, tres, sí? Pam, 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 un, dous, tres, un, dous, tres, un, dous, tres, pam, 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 por diante, dous, tres, un, dous, tres, un, dous, tres, por diante. Este non se move, esto sí se move. Vale. Seguinte xogando cos meus movimentos. Pam, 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 un, dous, un, dous, tres. Vale, aquí poñemos a perna diante e facemos isto. Vale, unha, dúas, tres, sí? Pam, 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 un, dous. Pa diante. Perna diante, perna diante. Controlade. Estou aquí, a perna está diante. Pam, pam. E logo vai para atrás. Vale, repetimos este momentiño. Unha, dúas, tres, sí. Piso, pam, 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 pam. Diante, diante. Diante, diante. Diante, diante. Vale, e a última variante deste. A perna diante, os mesmos saltiños, pero damos volta. Pam, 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 pam. Un, dous. Un, dous. Aquí non baixamos o corpo. Vale, un momentinho. No outro facíamos isto, tiramos do corpo. Aquí non. Aquí damos os saltos e non tiramos do corpo. Vale, non vamos facendo isto. Outra vez, unha, dúas, tres, sí. Un, dous. Un, dous. Un, dous. Un, dous. Un, dous. Vale, cuidado, non me metades a perna atrás, a perna adiante. Vale, vale. Este sería un bloque de puntos que todos teñen unha similitude. Vale, e agora vamos con outro bloque de puntos que tamén teñen similitude, que sería os que empezan con piso, salto, un, dous, tres. Entón aquí abrimos, nos desmelenamos. Primeiro, máis básico, piso, salto, un, dous, tres, un, dous, tres. Este busco frente e entro. Ahora modifico o último balseado o cambio por unha especie de corte de ritmo. Vale, e en ese corte de ritmo busco o frente. Vale, aí busco o frente. Unha, dúas, tres, sí. E agora que podo facer? Unha voltiña. A voltiña en dous balseados. Vale? Ben. Tamén podo facer simplemente o base con un arrimo. Vale? Temos as tres posibilidades. Ben, agora, en vez de facer un solo corte, imos facer tres cortes. Sería piso, un, dous, tres, un, dous, tres. Vale? Unha, dúas, tres, sí. Un, dous, tres. O corte vai polo chan e busca o frente, frente. E moitas veces, Massimino
se luce ahí xogando cos brazos. E claro, se o quero completar, unha voltiña. E o escarranchado que estou aquí, o recupero aquí. Aquí escarrancho. E aquí, para arriba. Vale. Outro bloque. Piso, un, dous, tres. Piso, un, dous. Vale, este é a base. Despois disto construímos. Unha, dúas, tres, sí. Piso, un, dous, tres. Piso, un, dous. Entro. Dous, tres, piso, un, dous. Vale. Isto sería así se fixéramos pois sin matices, aséptico, limpo. Vale, agora vamos a meter matices. Cando me peta, en vez de facer todos picados, meto cortes ou arrimos. Pero si fallo punto 15 veces, 15 veces as fai distintas. Vale, entón, agora, o que vos pido é que xoguedes. Vale, podemos xogar con arrimos, vale, con cortes, con arrimos máis en recto. Sobre todo, suelen usar o arrimo en recto o final. É dicir, un, dous, tres, un, dous, tres, un. Estes os suelen meter moitas veces aí xa de entrada. E incluso xogan con isto. Un, dous, tres. Simplemente o corpo, sin mover os pés. Vale? Entón, o punto basicamente é o mesmo. O que cambia son como matizo cada un dos supostos balseados, que os transformo en outras cousas. Vale? Vamos a xogar un poquinho con eso. Unha, dúas, tres, sí? Comparada, por exemplo, xogade, experimentade. Vale, despois podemos complicarnos un pouquinho a vida, xa de mirar as chuletas para ver se non se me olvida nada. Este xa o temos. Ben, está así, xogamos como nos dé a gana. Vale, unha cousa que non vos dixen é no punto anterior, aí non é este. Sí. Es este. Mentiño, pies a la cara adiante, salto, tres balseados. Este está. Este está. Vale. Logo temos outro que xoga con isto, pero cambia orientación. É dicir, fago un, dous, tres. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Son tres balseados, pero estou dando unha volta. Vale? Unha, dúas, tres, sí. Piso. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Piso. Un, dous, tres. Arrimo. É o mesmo, pero non é o mesmo. Unha, dúas, tres, sí, piso. Un, dous, tres, un, dous, tres, un, dous, tres, piso. Un, dous, tres, arrimo. Piso. Un, dous, tres, volta, volta. Piso. Un, dous, tres, arrimo. Un, dous, tres, un, dous, tres, un, dous, tres, piso. Un, dous, tres, arrimo. Piso. Un, dous, tres, arrimo. Vale.
Despois temos outro punto que non entra dentro destos, que é pan, un, dous, tres, un, dous, tres. O mesmo corte. Vale? Aquí as voltas con moita enerxía, o corte, lle podo meter o brazo, vale? Si o fai Maximino, lle metía brazo, si o facían as señoras non lle metían o brazo. E logo temos outro que non sei si é punto ou si é cousa que se fai antes do punto. Tal como fixeron, non sabería onde enmarcalo. O millor tamén un pouco era así, que o podían facer en un lado ou o podían facer no outro. Vale, que simplemente un, dous, tres, paso, paso, un, dous, tres. Podería ser un paseo, por eso, non sei onde marcalo. Paramos un momentinho, porque podería ser un paseo, pero tal como meteron, o meteron máis como punto como paseo, pero por lógica podría ser máis un paseo. Entón, aí vos deixo, eu non sabería si é unha cousa ou si é outra, vale? Entón, tamén vos lo digo. Cousiñas que temos antes dos puntos. O descanso base de todos os sitios. E o descanso base con unha trampiña. Un, dous, tres, alá vou. Un, dous, tres, que vou. Dous, tres, que vou. Un, dous, tres, que vou. Que vou. Aquí sí que xogaba moito co corpo, no que vou. Un, dous, tres, que vou. Esto me mato, Vale. Os descansos, que en algúns sitios fanse cos brazos abaixo, aquí sempre brazos arriba. Vale? E logo tamén temos este, un, dous, tres, que o fan ou ben en este sentido, ou ben de recu. Dous, tres. Un, dous, tres. Que máis cousas temos? O chegar ao sitio picado, cruzado, picado normal de Jota. Temos isto. Temos isto. E temos a combinación en tres. Un, dous, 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 tres. Un, vale? Me olvidaba dun descansiño. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Un, dous, tres. A veces o corte é máis un arrimo e outras veces é casi un corte. Volta, volta. Ben. Deixadme comprobar que non me quede nada. Paso, paso, paso. Vale. Entón, colocámonos en grupiños. Veña, que xa casi temos. Estamos aí. Vou. Vale, vamos a facer para ensayalo. Un, dous, e aí facémolo, vale? Unha, dúas, tres, sí. Un, dous. E aí sacaría punto. Outra vez, unha, dúas, tres, sí. Un, dous. Vale. Isto non é algo fino, elegante aquí arriba, vale? Senón é con forza da baixo para marcar, que se nos vexa. Nos metemos diante, nos salimos. Isto. E todos entramos a volta como poidamos. Por eso, eso ten que estar ben visible e ser forte. Si non, non nos enteramos. Vale? Damos volta, entramos a un punto. Por exemplo, un faciliño, vale? O de pam, pam, pam.
Un, dos, un, dos, tres, pam, pam, pam. Un, dos. Para entrar a volta. Aquí, así como a volta, de entrada o punto, era sí ou sí. Para ir a roda, podía haber volta ou non. Non era tan claro, vale? Nin sempre o mesmo. Pode o guía marcar, pode exagerar o final do punto e entrar todos a volta e ir a volta, vale? Volta contra volta ou solo volta, vale? Como aquí o mesmo esquema que na muñeira. Ahora, para poñernos un poquinho de acordo, imos facer volta e contravolta, vale? Acordadevos, normalmente as mulleres salíamos para atrás, volta e vamos para diante, vale? O mesmo, balseados, nin acentuación especial, nada, balseados normais. O chegar ao sitio que queremos sacar o punto, podemos entrar, pois, por exemplo, o descanso, vale? E todos o descanso hasta que tan taran tan taran taran tan tararin tararan, vale? Intentamos eso, vale? Pero intentadeo, vale? Picando. Pandereta, pandereta, yo te tengo de romper. A la puerta de mi novio todo puede suceder. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Contravolta rápido. Uy, aquí va a ser muy relajados, ¿eh? Pensad en otro punto, guías, que voy a cortar. Adiós que me voy del mundo, porque la tierra me llama. Dejo el testamento hecho, que me entierren en tu cama. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, muy bien, aquí. Vale, bien. Muy bien. Intentad xogar máis cos brazos. Vale, si quero ser home, intento xogar máis con esto. Na, tanto na muñeira como na jota, vale? Si quero facer de home, intento xogar máis con este rolliño dos brazos, vale? E si son chica, intento ir máis aquí e experimentar nas voltas, baixar os brazos e volvelos a subir, vale? Cada quen que experimente o que queira. E ás veces non é tanto o punto como o estilo, vale? E aquí tiñamos a sorte de ter un bailador que tiña un estilo moi forte, moi enérxico, moi... Ahora a ver si facemos outra vez e intentamos transmitir esa forza, esa tolería, ese son o rei da festa e que me sigan, vale? O que lle toque ser guía, que se metan nese papel, vale? A min ninguén me tuse e que me sigan, vale? E intentade xogar cos brazos, vale? Non ir tan estáticos, iba a decir estéticos. Outra cousa, normalmente as voltas entrábamos en picado, vale? Como fixemos agora, pero a veces, ainda non, pero as veces entramos en moi poucas veces, vale? Moi pouquiñas veces, pero algunha vez o teñen feito, vale? E tamén tan taran, tan taran, sí, esto, sí, este. E incluso unha vez o señor Marcelino entrou a volta facendo isto.
Vale, fixo tres ou catro destos e logo entrou a picar. Vale, o sea, que cousiñas que vos deixo para que cas vaiades probando. Pensade, non estamos facendo un baile para un escenario, estamos intentando quedarnos con un xeito de un sitio determinado. Vale, para as mulleres, aquí non moi baixas, salvo cando vamos no picado. Cando vamos no picado sí que iban moi baixiñas, vale, moi tranquilas. Nos puntos tiraban para arriba, non tanto como a eles, pero tiraban para arriba, non estaban aí suavecitas. Vale, pensad, cambiade de guías. Veña, cambiade de guías, oh. Veña, cambiade de guías. Entón, primeiro punto, facemos o que falamos, este, vale? Entramos a volta en picados, balseados, contravolta. Chegamos ao sitio, facemos algunha das cousiñas que vos propuxen, vale? No que o baile de Serán, eu intento coller o guía como podo e canto máis rápido, mellor. Vale? Trapicheando, se fai falta, engancho. Se fóramos para un espectáculo, pois acordaríamos unha entrada determinada todos xuntos nun sitio. Vale? Pero non... Por exemplo, neste descanso, a entrada é dúas veces. O guía fai dúas veces e nos coincide perfecto de pé. Vale, pero ahora non quero que fagades eso, sino que entredes cando se sedes capaces. Vale, para entrar ao punto dende o descanso ou esto, o mesmo, pam pam, tan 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 e punto. Vale, intentade dar a volta co guía, o guía que intente marcar claro e entramos aí todos. ¿Preparados? Pandereta, pandereta, yo te tengo de romper. A la puerta de mi novio todo puede suceder. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. No me fagades un tablón. Adiós que me voy del mundo, porque la tierra me llama. Dejo el testamento hecho, que me entierren en tu cama. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Pensad en outro puntiño. Pensad en outro puntiño. Axúdame aquí, Delfina, que eres moza para toda. Se rompemos lo pandeiro, compraremos outro novo. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Muy bien.